Sí, ao final non deixa de ser un número, pero bueno, se mira un pouco para atrás, pois bueno, o camiño que recorrín hasta conseguir eses partidos, pois bueno, foi duro, con moitos sacrificios, e bueno, pois ao final, a parte de ter un mínimo de condicións, pero bueno, vale máis o que un quere, a voluntad, e, bueno, nese sentido sempre fui un fuerte, pois dei chegado hasta aquí, hasta onde estou, e conseguir esa cifra que, bueno, xa dixo que non deixa de ser un número, pero bueno, é importante, a verdad. Pues sí, seguramente, sí, foi cando estaba en Villestro, pois cando empezaba, que non sabía, bueno, daquela pouco se entrenaba, salías ao campo, bueno, pois o que salira, entonces sí me acordo nun campo que era bastante patatal, e bueno, ao final eso vai curtindo, vai te facendo fuerte, a tua personalidade tamén, e bueno, pois hasta aquí, hasta este momento que estamos. Que, xa xe digo, facendo os sacrificios que hai que facer, porque é unha profesión que require casi 24 horas pensar nela, pero bueno, disfrutei ao máximo. Está claro que sempre hai anos mellores, anos peores, derrotas duras, pero bueno, o camiño a min gustame entrenar, no vestuario, nos compañeiros, nos sitios todos que estuve, disfrutei moito de todo o que conleva un día a día dun club, e bueno, a verdad que moi contento. Non che sabría dicir, a verdad, foron moitos bons, moitos malos, non sei. Quedarme con un sería un pouco injusto, pero bueno, non sei. Pois algunha vitoria importante, un logro con algún club importante, pero bueno, tampouco, eu creo que foi máis o día a día que un momento determinado. Físicamente me encontro ben, gustaríame xogar, como todo o mundo, ainda que teña 38 anos, eu vexome ben para xogar, e todo o mundo quere xogar, pois estaría máis contento se xogara máis, pero encontro-me ben. Como ben dis, o equipo está nunha dinámica moi boa, temos que aproveitala para non sofrer como estes anos anteriores tanto, que nos vai costar, pero esperemos non chegar hasta o último partido dependendo de unha vitoria. Pero ben, xa che digo, está o club con estabilidade, é importante, e estamos ben. Quedan uns poucos puntos para conseguir a permanencia, e, bueno, sabemos que vai ser dura, pero vamos, estamos no bo camiño. Que todo o que rodea o fútbol fora do verde non me gusta nada. Viví xa demasiadas situacións, confiar en xente é complicado, a xente non é de todo honrada, supoño que pasará noutros gremios, pero bueno, eu falo do que vivín, e o que máis me gusta é da línea blanca para dentro, é o que máis me gusta, o que pasa todo a línea blanca de cal para fora, a verdade é que non me gusta nada. Hai moitos intereses, moitas cousas raras, por un lado, moitos representantes, directivos, deportivos, esas cousas todas que moita xente non sabe, que desconoce, bueno, que pasa por aí atrás, a verdade que non é o que menos me gusta, a parte do fútbol que menos me gusta. Bueno, é difícil dar un consello, bueno, eu sempre digo que intenten facer o que máis lle guste. Se lle gusta o fútbol, mira, aplicarse e intentalo hasta onde sea. Pero, bueno, que intenten disfrutar ao máximo do que lle guste, de verdad. Se hai algo que lle guste, calquer deporte, agora falamos de fútbol, pero, bueno, calquer deporte que lle guste, o que lle guste, que se aplique, e que faga os sacrificios que haxa que facer, se quere progresar e chegar a un día, bueno, a un nivel un pouco máis alto, sabendo que hai outras obligacións, por exemplo, estudios e demais, a formación, super importante para que é compatible co deporte que cada un escolla, que queira facer, é super compatible, e o que che digo, que disfrute, que faga os sacrificios necesarios para poder chegar a un nivel alto, verdad?